Sí, bueno, pois subirán agora. Subirán agora. Xosé Manuel, unhos minutos de cortesía por si ven esta xente tomar café, bota unha ollada, por favor. Carlos, o subdirector marcha ou queda a este debate? Queda. Ten aí No, as cousas. No, non de patrimonio, sino de medio ambiente. Ah, Carlos. Carlos Calzadilla. Creo que sí. Que está. Sí. É que Carlos iniciou unha cuestión que continuou Paco Fierro, que era o tema dos intangibles, en como se evalúan en un informe ou estudio de impacto ambiental. Estábamos falando de ti, pero... Pero bien. Pero bien, ya descuberto, a peito descuberto. Preguntaba si te quedabas, porque quedaron varias preguntas, penso que necesarias facerte. E entonces no coloquio ou debate posterior a esta intervención na mesa podemos cruzar para que te vayas preparando. Si é ben certo que se considera na súa dirección o tema do patrimonio inmaterial, que experiencia de avaliación ambiental tense sobre o patrimonio inmaterial en esa avaliación? Ou que esquemas ou que folla de ruta temos para poder levar adiante esas avaliaciones, no, dentro dun ISA, non? Porque nos desorienta por novedoso, por falta de práctica, nos coloca en unha necesidade de contrastar opinión, non? Bueno, penso que os que están, están, e os outros non están. Empezamos, sí. Bueno, esta mesa redonda, por cuestiones de diacrónicas, non por os componentes, que somos igual de bos ou igual de malos que os das outras mesas, digamos, adquire unha enorme importancia, non? Entonces, facer unha presentación dos componentes da mesa, eu penso que non é obvio, non é necesario, perdón, porque están na documentación facilitada xa a extensa e interesante experiencia e currícula de cada un. Por lo tanto, vamos a saltalo. Simplemente decir que Alfonso Revilla, convendría decir que é profesor da Escola de Arquitectura, en este caso da práctica urbanística, non? Por lo tanto, dito esto, dámonos por autopresentados e presentados todos, non? Entonces, tócalle ao coordinador e moderador de presentar cal é o esquema. O esquema, grosso modo, con toda a posibilidad de entorno amplio, hai que adherirse a esta idea de os organismos públicos, experiencias ou prácticas ou aportacións que poden facerse e os axentes sociais na conservación do patrimonio cultural e do territorio en esa fruición que estamos intentando no seminario continuamente tocar, é a fruición do patrimonio cultural co territorio, non? E en este aspecto, pois, debemos de ceñirnos a 10 minutos, aunque despois, na intercambio de opinións, de ideas e debate, pois podemos ir completando, ampliando ou ir seguir desenrolando as propias ideas dos membros da mesa. O que se pretende aquí é realmente facilitar un debate máis amplio, máis longo e máis libre dos que están asistindo ao seminario. Entonces, eu quero aforraros e aforrarnos a miña intervención. Si quizáis despois no debate as notas que teño, pois poderei utilizalas. Pero por orden entonces de sinalización no programa está Juan Acinas, profesor de Enxeñería Hidráulica da Universidade da Coruña. Entonces te toca a ti iniciar estos 10 minutos de intervención. Ben, sabíamos que <laughs> Que susto. Que había que facer unhas chamadas, non? Sí. Bueno, cando queiras, Juan. Grazas ao Consello da Cultura Galega por invitarme a este seminario sobre as obras públicas e o patrimonio cultural e tamén por permitirme falar sobre o patrimonio construído no litoral. Patrimonio da máxima importanza porque considero que o conxunto formado polo litoral o seu patrimonio é un ben estratéxico de Galicia. El contenido que tenía preparado para presentar se dividía en tres partes. Primeramente, sobre el patrimonio construido en el litoral en general y luego sobre dos aspectos concretos. Uno general, sobre la recuperación de ese patrimonio, y otro singular referido a un puerto muy característico de la costa galega. Primeramente, de decir que el territorio donde estamos, el litoral, es desde luego un territorio singular. Es singular por el espacio en sí, por el territorio, y es singular por la consideración legal que tiene. Anteriormente he oído que el territorio en general y el paisaje era dinámico. Si hablamos del litoral, yo diría que sería, y habría que calificarlo de hiperdinámico. Confluyen una serie de fenómenos, confluyen una serie de paisajes, confluyen una serie de formas que no se dan en otro territorio y además la característica principal es precisamente su dinamismo. Está siempre en evolución. Si está en equilibrio dinámico, de tal modo que cambia de una forma a otra y lo que hace es recorrer un ciclo. Por lo tanto, desde ese punto de vista es terriblemente singular. Y luego, además, es singular legalmente porque desde nuestra Constitución la franja de marítimo terrestre, esa franja de la costa donde confluyen el mar y la tierra, es dominio público, lo cual quiere decir que no puede haber propiedad privada y además, con lo que estamos hablando en el seminario, no puede haber construcciones si esas se pueden realizar tierra adentro. Es decir, que estamos construyendo por exclusión realmente, lo cual es también bastante singular. La ingeniería, y concretamente la ingeniería de costas, que es el término internacional que se da a todas las actuaciones que realiza la ingeniería civil en el ámbito en el cual influye el mar, influye la costa, ha tenido desde siempre una relación directa con este dominio público marítimo terrestre y, refiriéndonos en concreto a su relación con el patrimonio cultural, podemos citar las grandes obras, las grandes infraestructuras que tienen un procedimiento reglado y que todos conocemos. Así tenemos, y me han comentado que ya se había hablado, el puerto exterior de A Coruña y su relación con el castro de Punta Langosteira, o el puerto exterior de Ferrol y la batería de Punta Viñas que ha tenido que recolocarse y que podemos visitar en este momento de acuerdo con lo que aparece en pantalla. Pero yo quería centrarme en algo que es especial y además que no surge esa consideración del patrimonio de la infraestructura, sino que surge del propio valor del patrimonio como tal. Entonces yo quería hablarles, por una parte, de la necesidad de conocer, estudiar y recuperar el patrimonio construido en el litoral, a lo largo del litoral de Galicia, y luego la valorización de una obra singular como es el Puerto de Bares. En primer lugar, en el litoral, en ese dominio público, aparecen toda una serie de obras y construcciones que históricamente, en la relación que han tenido todos los pueblos, y en especial Galicia, debido a la morfología de la costa, a la especial forma que históricamente han tenido que tener las relaciones entre unos pueblos y otros, de tal modo que era mucho más sencillo atravesar una ría que no recorrerla a lo largo de la ribera, han aparecido cantidad de obras portuarias, señalización, etcétera. Dentro de los trabajos que hemos hecho en la Universidad de A Coruña, recorriendo el dominio público de la provincia de A Coruña, para dar unas cifras, unas ideas de lo que estamos hablando, hay 300 obras en ese dominio que pueden considerarse patrimonio cultural, obras de señalización marítima, 35, obras portuarias 84, molinos, puentes, fábricas, fortificaciones, etcétera. Y de ellas están en conservación, en un estado de conservación adecuado. Las que en pantalla aparecen verdes son únicamente un 14% de todas ellas, el resto tienen problemas o es claramente deficiente su estado. Como figuras de protección, únicamente para dar una pincelada, ahí aparece también la figura, las distintas obras, y se ve que la mayoría, prácticamente todas, están sin una figura de protección adecuada. Y aparecen en las normas subsidiarias en algunos casos, muy poco en el caso de puertos, muy poco en el caso de fábricas, fábricas de salazón normalmente, poco en señales marítimas y, como bien de interés cultural, aparece un bien declarado, que todos conocemos, la Torre de Hércules, dentro de señales marítimas, y el resto son exclusivamente fortificaciones, con todo el resto de patrimonio cultural que tenemos a lo largo de la costa de Galicia. Creo que, por este caso, es necesario poner a disposición de los organismos que tienen que tomar decisiones o los particulares que van a promover distintos proyectos, esa catalogación de todas las obras y, además, una serie de índices, una serie de indicativos que lo consideraría condición necesaria, no condición suficiente para posteriormente tratarlas. Y dentro del grupo de trabajo en el que estoy incluido en la Universidad de La Coruña, habíamos hecho para estas obras del patrimonio a lo largo del dominio público marítimo terrestre de la provincia de La Coruña, habíamos definido dos índices y habíamos ordenado todas esas obras de acuerdo a esos dos índices. El primero es común, un índice de valoración, lo cual lo que estamos haciendo es discriminar las obras de acuerdo con su importancia intrínseca. Y el otro, que desde luego yo no lo he encontrado en ninguna otra publicación, que creo que es muy importante para lo que estamos hablando, es lo que hemos denominado índice de intervención. Es decir, la necesidad de que en una determinada obra patrimonial se actúe, se recupere, porque si no se perdería a lo largo del tiempo. Este es un ejemplo de la ordenación, que no podemos entrar en ellos, desde la Ría Barqueiro hasta Vilagarcía. Este sería el índice de valoración y este sería el índice de intervención, es decir, la necesidad urgente que tenemos para intervenir sobre un determinado bien. Al final de lo que tendríamos que tener a lo largo de todo el litoral de Galicia sería un plan estratégico de recuperación de ese patrimonio que nos permitiría conocerlo y que además nos permitiría transmitir los valores que ese patrimonio encierra. Y también, muy importante, tratar de a estas obras patrimoniales darles un uso. Hemos visto a lo largo de los trabajos que las obras se mantienen si tienen en la actualidad un uso de acuerdo con la sociedad actual, naturalmente. Voy a referirme ahora, tengo que ser rápido, y perdonen, a la tercera parte de la intervención, un puerto singular como es el Coído de Bares, el Porto de Bares. Porto de Bares es el puerto más antiguo de la península ibérica que actualmente está todavía en uso, como se puede ver en la fotografía. Es un puerto que está formado por los bolos, las grandes piedras graníticas esferoidales, con un peso medio de 900 kilogramos, que se han formado de modo natural en el monte de Bares, que aparece a la izquierda, y Vía la erosión, han aparecido en sus contornos y han caído desde ese monte al mar. La necesidad de los pobladores de la zona de tener un abrigo, porque había una determinada industria en la zona, un núcleo de población, hace que ordenen esos bolos y consigan darle la forma que, no voy a decir que es la que tiene actualmente, sino la forma necesaria en ese momento. Y esa forma necesaria, con los trabajos que hemos hecho, creemos que los datos de los cuales disponemos nos obligan a decir que es de la época tardorromana, es decir, que estamos hablando de un porto que tiene una antigüedad del orden de 1800 años. Es claro que, además, pasado ese tiempo, la forma del coído ha ido adaptándose a las solicitaciones naturales que tenía la zona. De tal modo que en este momento su forma está completamente integrada en el paisaje, en la playa que abriga en la antigua zona de servicio de ese coído. Surge el coído por su situación. Está separando el mar Atlántico del mar Cantábrico. Está separando formas de navegación y, por lo tanto, ha sido, a lo largo de la historia, sustento para la navegación. El puerto necesita un abrigo para no solamente los oleajes del noroeste, que son los mayores, ahí tenemos la estaca de Bares que le está abrigando, sino que se construye para poder quedar abrigado respecto de los oleajes del primer cuadrante y también los oleajes locales que se generan en el sur, en la ría de Barqueiro. En la historia, el coído ha aparecido en primer lugar. Hay una documentación escrita que lo vincula con el señorío de Mondoñedo en el siglo X. Posteriormente aparece la caza de ballena y aparecen citas en las cuales se habla de las aguas teñidas de sangre debido a esa caza, a esa muerte de las ballenas. Y la forma gráfica, que además es muy evidente y que sigue prácticamente la situación que tiene en este momento el coído, nos la da Pedro Teixeira en el siglo XVII, en el plano que ven en pantalla. Aquí está o Porto de Bares, aquí está la vila do Porto de Vales, y esta es la vila de Bares que tiene el número de casas es aproximadamente igual, es decir, que tenía una importancia bastante más que la que tiene actualmente, que aparece en mayor escala el coído, la playa y el núcleo de población que se apoya precisamente en el coído, que se apoya precisamente en el puerto, como ocurre en la mayoría de los puertos que tenemos en Galicia. Crecen a la vez el puerto y la población. Posteriormente, el puerto se dedica a la salazonería, a la pesca de las sardinas, aparecen las traíñas, las jábegas, ahí aparecen en la pantalla, cada una de ellas asociada a una fábrica de salazón. Esta es la fábrica de salazón, de que en la actualidad únicamente tenemos los muros, y va evolucionando hasta la situación actual. Esta es la anterior fotografía, esta primera es de finales del siglo XIX, esta es del año 2005, en el cual se ve que en estas fábricas únicamente quedan los muros. Posteriormente, y como relacionado con la navegación, el coído, o concretamente el puerto, es considerado puerto de interés general en el siglo XIX. Esto quiere decir que en esa época es un puerto que tiene la misma categoría que el puerto de Coruña, o que el puerto de Valencia, o que el puerto de Bilbao, como puerto de refugio. Y posteriormente, José Real, en 1897, realiza un proyecto de recuperación del coído y es la primera vez que se hace un relato pormenorizado de cuáles son las características de ese puerto. Posteriormente es Puerto de refugio fondeadero de distintas costeras, costera del bonito, de la anchoa, de la sardina, como había sido anteriormente. Aquí hay una diferencia respecto de las fotografías que veíamos anteriormente. En esta fotografía se ve claramente el Coído en su forma original. Aparece en todos los mapas, también las cartas náuticas del 18 y del 19, con esta pérdida de cantos en esta zona, de tal modo que con mareas altas entra el oleaje por esta zona y arrastra la arena que hay en la zona de servicio. Y en esta primera fotografía, ya del siglo XX, primeras décadas del siglo XX, aparece un muelle de apoyo de ese coído, que es el muelle actual. Pero la zona de servicio es una playa donde los barcos, como veremos posteriormente, también recalan. Un primer estudio exhaustivo se lo debemos a Federico Maciñeira, que en los años 1930-1931 realiza excavaciones en la zona y nos quedan todavía sus hallazgos, pero no podemos entrar en ellos, lógicamente. Aquí tenemos distintas fotografías de la vinculación del puerto con la población, de las distintas pesquerías, cómo sirve de atraque, cómo esta es la zona de servicio, barcos de bajura, barcos dedicados a la sardina. Bien. Juan, podías concluir? Vamos a concluir provisoriamente, en 3 minutos y nos vamos a saltar entonces el estado actual del Coído, que realmente es preocupante por la invasión que hace, de una parte, invasión antrópica, como se ve, estamos realmente y podemos llegar a hundir el Coído, dejarlo bajo las caravanas, bajo los servicios, bajo el agua, bajo la limpieza del camping, etcétera, bajo el aparcamiento, y también tenemos que tener cuidado de los efectos naturales como son los temporales. Aquí tenemos un temporal, aquí tenemos un campo de fútbol completamente hormigonado, una edar, que además el oleaje se las puede llevar. Algunos ejemplos de ese maltrato. Entonces, para el futuro pido valorizar el conjunto y ya acabo. No entrar en los errores anteriores, como vemos en esta total ocupación, que si sigue se destruirá completamente el Coído. No realizar estos vertidos directamente sobre el Coído y sobre el mar, este aparcamiento y, desde luego, lo que quería realizar es una defensa de la declaración del Puerto de Bares como bien de interés cultural. Bien de interés cultural por ser una obra singular de la ingeniería, 1800 años, la más antigua actualmente en uso, ser soporte histórico de la navegación, puerto de refugio, soporte de la industria del lugar históricamente y además por algo muy importante. Creo que si se mantiene el Coído, se mantiene su uso, se puede además mantener por sí mismo, por la atracción que va a tener tanto el Coído como obra, como su conjunto, la playa que tenemos alrededor, de tal modo que va a ser posible mantener y recuperarlo cuando llegue un temporal, llevarlo a su forma inicial, porque va a poder generar el suficiente impulso económico como para poderse mantener, poder interiorizar todos los gastos. Como último apunte, yo diría que realmente el puerto de Bares, el Coído de Bares, a lo largo de su historia en este momento, ha creado un lugar que es referencia y que es característica de la zona de la estaca de Bares y de la ría de Barqueiro. Muchas gracias por su atención. Muy bien. Ten a intervención, Rebeca. Necesitas o... Sí, pero son 4 fotos. Bueno, vamos. Gracias. De feito, non é ningún PowerPoint porque fun preparando a presentación sobre a marcha. Bueno, antes de nada agradecer ao Consello a oportunidade de falar hoxe aquí nesta mesa redonda. A verdade é que non son a persoa máis adecuada porque hai moitos compañeiros que traballaron máis ca min en temas de avaliación de impacto ambiental en contextos de obras públicas e, precisamente por iso, voume remitir ao que eles xa plantexaron a finais da década dos 90 e principios do século XX, que polo que vimos hoxe está en plena vixencia. Ben, falar ao final dunhas xornadas ten as súas vantaxas e as súas desvantaxas. Por unha parte, moitas das cousas que queres plantexar xa se fixeron antes, pero por outras te permite reflexionar. Entón, eu o que tentei facer é, a partir do que se falou onte, sobre todo, traer a colación unha serie de reflexións. Vou lelas para evitar saírme pola tanxente. Que poidamos ao final ter un debate, que creo que onte quedamos un pouco faltos precisamente dese debate. Ben, onte vimos nas diferentes presentacións esbozadas as distintas fases do que se veu perfilando a finais dos anos 90, a principios do século XXI, como avaliación de impacto ambiental e concretamente do impacto arqueolóxico, que deben acompañar as diferentes fases de proxecto e execución dunha obra pública. Realmente creo que este impacto arqueolóxico, como vimos denominando, debería chamarse propiamente como avaliación de impacto patrimonial, xa que dentro dela non se avalían únicamente os impactos por causa destas obras, que por causa destas obras se producen no impacto arqueolóxico, no, senón que vimos que tamén fan referencia a afeccións en elementos etnográficos, en arquitectura civil, relixiosa, militar, etcétera. Como ben sabemos, e como tamén se dixo onte, as directrices da Administración de Patrimonio Cultural de Galicia son bastante claras a este respecto. E cada elemento do patrimonio cultural posúe un entorno de protección que é do ámbito da súa competencia. Existe un impacto arqueolóxico cando se produce algún tipo de actividade que implique alguna modificación tanto sobre o propio ben como sobre o seu entorno de protección. É dicir, existe un impacto arqueolóxico cando hai unha entidade arqueolóxica que é anterior á existencia do proxecto de intervención no medio, aínda que, como vimos en moitas ocasións, é o propio proxecto o que permite poñer en evidencia a existencia deses elementos arqueolóxicos. Precisamente porque as fases de avaliación de impacto arqueolóxico o que propician é o emprego dunha serie de metodoloxías, como é a prospección arqueolóxica, que se levan a cabo en fase de avaliación e outros que se levan a cabo en fase de seguimento, que permiten precisamente detectar xacementos ou estructuras que antes non eran visibles. En este sentido, quería volver sobre unha idea que se comentou onte, para ao que traio unhas palabras de Agustín Azcárate con respecto aos procesos de investigación previa á intervención nun edificio histórico que creo que son perfectamente aplicables ao tema das obras públicas. Agustín Azcárate, nunha publicación do ano 2002, di que el conocimiento de un monumento es consustancial al acto de su restauración. No es algo que se pueda negociar. La consustancialidad deriva de la historicidad del propio objeto y, en consecuencia, del carácter hermenéutico, es decir, interpretativo, tanto de su conocimiento como del acto mismo de su restauración. Los agentes que intervienen en una restauración deben asumir que trabajan con indicios y no con objetos. Frente a la anticuaria que he denominado tradicionalmente el mundo de la arqueología, la historia del arte y la arquitectura, hay que reivindicar la compleja textura y la densidad biográfica de la memoria petrificada. Esta es la cuestión que en el fondo subyace a este tipo de debates. Urge, en consecuencia, desacralizar el objeto, el monumento fetiche, que no existe en sí mismo como un estilo congelado en el tiempo, sino como la materialización gráficamente restaurada. Isto mesmo creo que é trasladable a outra escala, evidentemente, á realización dunha obra pública. Esta afectará inevitablemente, como xa vimos onte, tanto pola especificidade do rexistro arqueolóxico en Galicia como pola súa densidade aos bens patrimoniais, e tanto por imperativo legal como por responsabilidade patrimonial, debe verse como un contexto de oportunidade e de coñecemento. E creo que así se fixo dende a década de 1990 en Galicia, por parte de diferentes organismos públicos de investigación, aos que eu hoxe a unha parte represento, participando activamente nos procesos derivados das obras públicas, deseñando protocolos de traballo, documentando os elementos patrimoniais, xerando coñecemento en torno a eles e democratizando ese coñecemento mediante a súa reversión á sociedade. Como vimos onte en varias presentacións, e como recolle David Barreiro no seu traballo sobre a avaliación de impacto ambiental, arqueolóxico, perdón, esta avaliación fai referencia a un proceso global no que está inmerso o estudo de impacto, que tamén abarca os procedementos administrativos e legais que o anteceden e que proseguen tras a presentación dun informe final, ata que o organismo competente publica o documento no que se recollen os resultados dos estudos de impacto ambiental. Se resolve positiva e negativamente a viabilidade ambiental do proxecto e se especifican unhas medidas correctoras necesarias para que isto se poda levar a cabo. Todo isto vimos nas presentación de onte e tamén nalguna de hoxe. É dicir, en liñas xerais, a cadea operativa do proceso de avaliación de impacto arqueolóxico é a que tedes aí nesa imaxe, que comprende a análise do proxecto, é dicir, das proporcións do mesmo, das súas características e das accións que comprende, a realización dun inventario de entidades arqueolóxicas e patrimoniais, que xa vimos onte, coa identificación, caracterización e valorización desas entidades, a diagnose do impacto, coa elaboración dun inventario de afeccións, a caracterización do impacto e a diagnose do impacto, e, finalmente, o que se coñece como programa de corrección do impacto, que comprende o establecemento dun plan de medidas correctoras e a aplicación dese plan. Vou poñer un exemplo que eu creo que ven, eso o trouxen, un pouco a colación co que se comentaba onte con respecto ao castro de Coesas. Este é un xacemento que documentamos, bueno, no que intervimos durante o proceso de seguimento e corrección do impacto da construción da autopista Santiago Alto de Santo Domingo e fixo a avaliación unha empresa, a empresa Biotec, creo recordar que era, e nós, dende o Laboratorio de Arqueoloxía e Formas Culturais, fixemos no seu momento a fase de seguimento e corrección en obra. Como vedes aí, hai un castro na poboación de Igrexa, que está próxima a Silleda, un castro coñecido como Cotro do Castro, que estaba rodeado por unha terraza de cultivo na que se implantaba na súa marxe norte e noroeste, perdón, e noreste, o que era a poboación e unha igrexa que aparentemente barroca, pero que ten unhas fases altomedievais. Ben, pois na zona que lle afectaba na que lle afectaba o trazado, propuséronse unhas medidas correctoras na fase de avaliación. Fixemos unha prospección superficial na que non se documentou absolutamente nada, máis que dous trozos pequenos de cerámica. Se propuso como medidas correctoras facer unhas zanxas mecánicas en todos este trazado, que son estas que vedes aquí en azul, para ver se había algún tipo de estructura arqueolóxica. E non se documentou nada, ni nada, absolutamente nada. Tamén creo que foron dos anocas de cerámica o que detectamos. Se propuso o levantamento da cautela e, por suposto, a fase de seguimento arqueolóxico durante a realización das obras. E foi nesa fase de seguimento cando documentamos unha cabana, non sei cuantos fosos, 50 e tantas estructuras, etcétera, etcétera. Traio este exemplo a colación un pouco polo que comentamos hoxe. Aínda que haxa un inventario que se poña ao servizo, que sexa público e que se preste, evidentemente, aos promotores das obras, aos arqueólogos, etcétera, hai moitísimo patrimonio arqueolóxico galego que non se documentara ata o momento de realización da obra, precisamente polos procesos posdeposicionais que fixeron e que fan que se produzan os solos en Galicia. Ben, insisto nas presentacións de onte porque nelas vimos eso, moitos destes protocolos que se diseñaron naquel momento por causa da multiplicación das grandes obras públicas como foron o oleoducto, gasoducto, autovías, autopistas, ferrocarril, etcétera, etcétera, en Galicia. Estes protocolos, polo que eu vin onte, están interiorizados, é dicir, se aplican de forma sistemática con algunhas variantes. Onte escoitamos falar de estudos informativos, de análisis multicriterio, da lei de evaluación ambiental, que, por certo, a mí me faltou que se explicara en detalle, porque creo que é importante para as xornadas que estamos tendo, algo que comentou antes Teresa Nieto, por exemplo, actualmente non é necesario realizar unha evaluación de impacto ambiental en todo tipo de obras públicas, e creo que eso é algo que temos que debatir nunhas xornadas como estas. A pregunta é que se todos temos isto asumido, por que siguen surdindo problemas e por que estamos volvendo sobre cuestións que aparentemente quedaron resoltas naquel momento? No momento en que se levaron a cabo estas avaliacións de impacto ambiental, se deseñaron, etcétera. E recollo unha idea que aportou onte Juan Naveira, porque realmente creo que máis que establecer novos procedementos, que creo que están bastante ben definidos, existen e se aplican, debemos analizar os que hai, os problemas que teñen e melloralos, incorporando novas ferramentas de análise que permitan maximizar os traballos e rendabilizar todos os procesos previos á execución da obra. E para isto hai que ter claro, e insisto na idea de onte de Felipe Criado, que a avaliación arqueolóxica é cara e con orzamentos e tempos limitados como os que soemos ter en arqueoloxía, non podemos facer as cousas como quixéramos e debéramos. Hai que ter recursos, ademais de ter vontade. E volvo á imaxe que puxo onte Manuel Chaín con respecto á ampliación do aeroporto de Coruña, onde quedou claro que o traslado dun hórreo, perdón, dun pazo costou 1.200.000 euros, creo que era, que é o presuposto da Dirección Xeral para intervencións en obras públicas, perdón, en patrimonio cultural, pero era o 1% desa obra. Nestas cifras movémonos. Ben, tamén creo que é importante insistir na idea que onte se apuntou varias veces respecto ás fases previas deste tipo de proxectos. Por unha banda, só unha boa planificación dos traballos e unha boa avaliación permite recoller antes da obra o maior número de problemas posibles, minimizando os tempos da mesma, respecto aos problemas que poidan xurdir no patrimonio cultural e, consecuentemente, minimiza os custos. Pero tamén facendo unha reflexión importante entre diferentes axentes sociais implicados no proceso e, por suposto, incluindo neste debate a cidadanía sobre a necesidade, viabilidade e rendabilidade deste tipo de obras públicas. En definitiva, é o momento de rentabilizar o capital social que se xerou hai 20 anos en materia de avaliación de impacto ambiental en Galicia. Facer unha reflexión sobre todos estes procesos e as súas fases previas e ter un debate que non se tivo naquel momento entre os distintos axentes implicados de xeito que podamos mellorar a relación entre as obras públicas e o patrimonio cultural. Quería rematar, aínda que esta mañán sí que se... Un minuto nada máis. Sí que se comentou sobre temas de paisaxe, a mí me faltaba isto onte. Cunha pequena reflexión. Onte estivemos falando da afección destas obras ao patrimonio, a bens patrimoniais concretos como mámoas, castros, muíños, igrexas, etcétera, e tamén se falou de que unhas son quizáis máis, están máis presentes que outro tipo de elementos. E sobre a realización de medidas correctoras para correxir precisamente o impacto producido sobre elas. Pero o impacto máis importante é na paisaxe. Xa que todos estes elementos patrimoniais son conformadores da nosa paisaxe, ao mesmo tempo que as obras públicas están construindo novas paisaxes, dialogando coas antiguas e transformándoas. A paisaxe, como tento mostrar aquí nesta especie de conceptualización do que eu entendo dende o meu punto de vista como arqueóloga e como arqueóloga da arquitectura sobre paisaxe, é, por un lado, materialización dun ou varios conceptos culturais. É resultado dun proceso diacrónico e é un recurso do pasado no presente, un recurso patrimonial, económico, social, etcétera. Por elo, creo que a reflexión sobre o impacto que este tipo de obras produce na paisaxe é aínda máis importante, se cabe, que a afección que producen obras concretas, illadas ou soterradas. Cando trasladamos un muiño, trasladamos o elemento, o monumento fetiche do que falaba Azcárate. pero non o seu contexto. Gracias. Menos mal que Rebeca fixo unha pregunta e nos deu a resposta, porque unha dos obxectivos da sección era nos saltos cualitativos na sensibilidade e na ciencia do patrimonio, se se pode considerar ciencia, que eu penso que sí, eh? Nos preguntábamos na sección que novos paradigmas deben de ser tidos en conta á hora de levar adiante esas avaliacións de impacto ambiental e cuáles son esas necesidades de cara á situación en que estamos, non? Entonces, por que se fan estas xornadas? Fundamentalmente se fan porque ahora xa se ten que estar traballando con algo que non é arqueoloxía, que sí, que está moi ben, que é o patrimonio etnoantropolóxico, que é o patrimonio inmaterial e ese salto cualitativo que se vai fixando unha vez definida xa no patrimonio cultural galego, na lei que dice un ben catalogado é o estruturante dun territorio. O sea, está dentro dun proceso de estruturación perceptiva e construcción do territorio. E o salto cualitativo tamén de cara a Galicia, que hai que recoñecer, pois, o acerto da administración, as administracións últimas e sobre todo desta, o feito, atrevimento de declarar os territorios históricos vencellados aos camiños de Santiago previamente ás súas trazas. Aí xa se o impacto ambiental colle aspectos do territorio histórico, aspectos do territorio BIC, para entendernos, o sea, definitivamente un paisaxe que por circunstancias administrativas e identitarias dos procesos individuais e colectivos está recoñecendo como patrimonio cultural. E, polo tanto, este é o salto cualitativo avaliado tamén por outros documentos que para min teñen enorme importancia, repetidos onte, que foi as directrices de protección do territorio, a lei da paisaxe, que se dixo esta mañá, e tamén o plan do litoral. Por eso, en estes novos paradigmas, en esta nova situación, era necesario reflexionar e seguir reflexionando. Ahora ten a entrada de Alfonso, que desde o punto de vista de urbanista e profesor da Escola de Arquitectura en urbanismo, pois nos pode dar máis matices sí e registros deste tipo. No, yo creo que cuando se me invitó a estas jornadas, básicamente era para hablar de la experiencia en la planificación urbanística, ¿no? En el sentido, digamos, de la importancia que el planeamiento urbanístico, con todas sus luces y todas sus sombras, ¿no?, tiene desde el punto de vista de la protección del patrimonio. Y bueno, y en ese sentido yo creo, a mí me toca hacer, digamos, una defensa de una de las instituciones, que es la institución municipal, aunque yo no pertenezca a la institución municipal, como, digamos, agente impulsor de la planificación urbanística en Galicia, como principal agente de la planificación urbanística de Galicia, vuelvo a insistir con todas sus luces y con todas sus sombras, ¿no? Yo creo que en primer lugar lo que tenemos que decir es que el planeamiento urbanístico en sí mismo es, digamos, una acción proactiva, es algo proactivo en relación con la protección del patrimonio, patrimonio cultural, ¿no? No solamente patrimonio cultural, sino el patrimonio natural y el territorio, entendido también como patrimonio cultural globalmente, ¿no? Y lo es, digamos, en primer lugar desde el punto de vista histórico, ¿no? Digamos, antes de que existiera la legislación de 1985, ya existía, digamos, desde el punto de vista de la legislación urbanística, bueno, unas exigencias de protección a través de la formación de unos catálogos de protección que de alguna manera, digamos, fueron los primeros elementos o los primeros, digamos, podemos decir, la base de la formación de los inventarios actuales, ¿no? Yo me gustaría, pues, al final que Chaín me comentara cuántos de esos 15.000 elementos que comentaba ayer, ¿no?, digamos, que están inventariados, creo que mencionabas esa cifra, ¿no?, responden, digamos, a la acción de la planificación urbanística desde las legislaciones desde 1976. Por lo tanto, digamos, hay, digamos, esta función histórica del planeamiento entendido, bueno, como un elemento activo en la protección del patrimonio cultural. Y después, digamos, hay una cuestión de método, ¿no?, en el sentido de que la planificación, y en este sentido la planificación municipal, representa una oportunidad, yo no quiero decir que siempre se utilice o se use bien esa oportunidad para producir una reflexión global sobre el territorio desde, digamos, ópticas multidisciplinares. El planeamiento urbanístico no es una cuestión de arquitectos, no es una cuestión de ingenieros, no es una cuestión, digamos, que esté vinculada a una sola actividad profesional, sino que tiene este carácter transversal desde el punto de vista de la profesión, ¿no? Por lo tanto, digamos, es decir, esta reivindicación, yo creo, digamos, que, digamos, creo que es necesario hacerla, en el sentido que estamos comentando, ¿no? De que ha servido para la formación, digamos, de las bases de una protección, digamos, de los elementos específicos, ¿no? Pero, digamos, en algunos casos, digamos, es que es la propia legislación del patrimonio cultural de Galicia, en este caso ya anteriormente, en el 85, la legislación del patrimonio histórico español, la que encarga a la planificación urbanística el desarrollo de las políticas activas de protección. Los conjuntos históricos se ordenan a través de planes urbanísticos, planes especiales urbanísticos, que son los encargados de proponer, digamos, las medidas de regeneración, de recuperación y de rehabilitación. Y, digamos, en Galicia, a lo largo de esta experiencia que tenemos desde la legislación del 85 primero y desde después de la legislación del 95, la legislación autonómica, tenemos ejemplos suficientes de planes especiales vinculados al desarrollo, a la recuperación y a la rehabilitación de conjuntos históricos que han sido, digamos, creo que realmente exitosos o que, cuando menos, han ayudado a consolidar, digamos, esas políticas, ¿no? Pero, en cualquier caso, digamos, como esto es una mesa redonda, yo también quiero introducir los elementos de discusión y los elementos de debate, ¿no? De las cuestiones que, de alguna manera, la práctica profesional, y vuelvo a insistir, yo creo que estoy aquí como representante de una práctica profesional, tiene, digamos, a la hora de abordar lo que es, digamos, la planificación urbanística, ¿no? En primer lugar, digo, yo creo que hay, digamos, algunas cosas ya salieron ayer, digamos, en el debate de la tarde, ¿no? Pero yo creo que habría que darles otra vuelta hoy, ¿no? En primer lugar, yo creo que hay, digamos, un cierto punto de descoordinación interadministrativa. Yo creo que, digamos, que eso no redunda, digamos, en el buen oficio de la planificación urbanística y que, digamos, ese proceso de descoordinación interadministrativa puede tender a, digamos, a una cierta burocratización, digamos, de, digamos, la tutela, la protección, las medidas activas en relación al patrimonio cultural, ¿no? En segundo lugar, creo que de alguna manera, bueno, existe, digamos, ya después de casi 20 años de vigencia de dos legislaciones urbanísticas, dos legislaciones de patrimonio que tienen trascendencia en el territorio, por lo tanto en la planificación, como es la Ley del Patrimonio Cultural de Galicia y la Ley de los Caminos de Santiago, yo creo que, digamos, debería abrirse un debate, digamos, sobre su perfeccionamiento, ¿no? ¿En qué quedó, digamos, aquella buena voluntad que yo valoro positivamente de la Ley del Patrimonio Cultural de Galicia, de, digamos, ir más allá de la consideración BIC de los elementos para bajar a una escala más menuda de los elementos catalogados y los elementos inventariados, como también merecedores, digamos, de este proceso? ¿Qué queda, digamos, de la planificación o, digamos, de la inventariación o, digamos, de la recuperación de los caminos de Santiago después de la experiencia de, digamos, de estos últimos años y en dónde, a pesar, digamos, de todos los esfuerzos que se fueron cometidos, es un proceso que todavía está abierto, digamos, está todavía vivo, digamos, en el debate, ¿no? Y, por lo tanto, digamos, yo creo que esos son algunos de los elementos, ¿no? Digamos, elementos que tienen que ver con el desarrollo de políticas activas, ya no desde el punto de vista de la planificación, sino de la administración competente en relación con las declaraciones de nuevos BICs. Yo creo que, digamos, hay algunos problemas, digamos, en cuanto a la declaración de nuevos BICs. Vamos, yo en estos momentos estoy redactando el plan especial de Padrón y, digamos, mi sorpresa es, cuando lo afrontas, que, digamos, no existe, digamos, una consideración de elemento BIC a uno de los elementos principales, que es que de la ruta xacobea, del fenómeno xacobeo, digamos, no tiene, digamos, ningún tipo de protección desde el punto de vista, patrimonial, más allá, digamos, de algunas consideraciones. Lo mismo pasaría con Rianxo, digamos, en donde, digamos, hay aspectos, digamos, que creo que debería de profundizarse, digamos, en ese proceso, ¿no? Y después, digamos, retomando, y para cerrar, ¿no? Digamos, retomando un poco lo que ayer se comentaba, yo creo que como unas conclusiones, digamos, como si dijéramos unas buenas recetas en el buen hacer de lo que nos trae aquí a esta discusión, ¿no? Se hablaba el otro día, digamos, de ayer, digamos, de primero de la coordinación interadministrativa, ya he hablado de este tema. Se hablaba, digamos, de la fase previa, de detectar, digamos, los problemas, digamos, en una fase previa. Yo creo que en ese sentido los aspectos que tienen que ver con la evaluación ambiental estratégica, ¿no? Si están en la base misma de esto. Un plan general es un instrumento sometido a evaluación ambiental estratégica, por tanto, sometido también a la evaluación en esa fase previa. Yo querría hacer la pregunta a Carlos, ¿no?, Calzadilla, de cómo responden las administraciones, digamos, en esas fases previas a la hora de, digamos, de evaluar antes del inicio de los procedimientos estas cuestiones, ¿no? Y en tercer lugar, yo creo que deberíamos de incorporar un aspecto que no sé si ayer se tocó o no, pero que yo creo que sí que tiene que tener suficiente potencia, ¿no? Que es la información. Es decir, la información entendida como divulgación, digamos, al entender que solamente se estima, solamente se valora, solamente se protege aquello que se conoce, ¿no? Y tanto, digamos, yo creo que coordinación interadministrativa, evaluación en la fase previa y divulgación, digamos, son las tres piezas que creo que, digamos, deberían estar en la base de cualquier actuación en relación con la protección del patrimonio cultural. Moitas gracias, Alfonso, pola síntesis tan eficaz de cara ao registro do debate posterior. Ten ahora a intervención Marcial Bondar. Ben, bos días. Como se desprende, vedes do título da mesa redonda, as dúas cuestións sobre as que se espera que reflexionemos son, por un lado, a universidade e outros centros públicos de investigación, e, polo outro, os axentes sociales desde o punto de vista que poden facer uns e outros na conservación e na posta en valor do patrimonio cultural do territorio. Respecto ao que vamos a chamar a academia, para englobar estos centros de investigación, a universidade e tal, eu iba a fixarme en algo que eu chámolle prexuicios. E entendo por prexuicios eses puntos de pre-xuicios, esos puntos de vista, eses presupostos que todas e todas temos cando planeamos algo e damos como obvio, o cual está a condicionar toda a nosa acción posterior. E si falo desto, ademais de porque eu creo que os académicos debemos cambiar moitas cousas, é que despois esta forma de facer se proxecta nos técnicos e se proxecta mesmo nos políticos, do cual resulta que a administración a veces tamén se ve eivada por estos prexuicios, é dicir, si queredes, digo máis fino, paradigmas que utiliza a academia. Non me vou fixar en todos porque creo que o importante é que demos tempo, e vamos mal de tempo, que demos tempo para o diálogo. Vou fixarme solo en un deles. Ben, o primeiro desos presupostos ou prexuicios que nacen na academia e que, como vos digo, despois se proxectan a moita máis xente, é a particular maneira de entender a relación entre teoría e práctica, ou quizá, sendo máis preciso, entre formación e traballo. Ídesme permitir poñer á vosa consideración dous estilos de formación para exercer unha profesión. A dun licenciado universitario e a dun albanel dos de antes, dos vellos. O noso licenciado vai a pasar un determinado número de anos adquirindo destrezas para a súa futura profesión coa esperanza de que as poida aplicar nese seu futuro traballo. O noso futuro albanel, no primeiro día de aprendiz, posiblemente o que lle van a ensinar é a facer masa e ao pouco tempo a como se colocan os ladrillos para construír unha parede. Reparemos nunha cousa. A masa coa que el aprendeu a facer masa e os ladrillos cos que aprendeu a poñer ladrillos non se tiran, quedan definitivamente formando parte do edificio. Estos dous tipos de formación a que me estou a referir van a xenerar dúas actitudes distintas nos que pasaron por eles. O académico pensa a súa actividade profesional desde o punto de vista que marca o protocolo. Quérese decir, seguindo ao pé da letra os pasos da receita para solucionar o problema que el aprendeu cando estudiaba o tema correspondente. O albanel, que aprendeu ao longo da súa aprendizaxe que nunca un caso é absolutamente igual a outro, vai a tratar de aplicar toda a variedade da súa experiencia anterior para tratar de atoparlle a mellor solución ao problema que agora cae entre mans. Moitos dos problemas dos académicos e despois pensade que se proxecta en xuristas, en legislación, en planeamento, en concepto de protocolo que debe adecuarse ás propostas, etc., considéranse como sacralidades, ao cual, con razón ou sin elas, si a pedra non vai á escuadra, que a escuadra vaya á pedra. E iso é o que eu digo que cómpre pensar. Ben, voume a saltar o resto de prexuicios dos que pensaba falar e vou a pasar á segunda pata, que é iso que chamaba a dos axentes sociais. O primeiro dos retos para os distintos actores ou axentes sociais que traballen en temas de patrimonio cultural, é dicir, o primeiro que se lle require, é que, parece unha obviedade, pero que teñan un concepto acaído do que debemos entender por patrimonio cultural nas súas distintas ramas. E para isto, cómpre darse conta que o patrimonio, vos sabédelo, non é outra cousa que os bens que unha persona ou un colectivo herdou dos seus ascendentes. Pero isto é unha parte do patrimonio, porque ao mesmo tempo, pensade no uso que lle damos á palabra, a palabra patrimonio é tamén utilizada para referirse ás propiedades de un individuo independentemente de cando sexa o tempo que as adquireu ou mesmo de como adquireu. Dicimos, esta persona ten tanto patrimonio. Herdado, feito por el, todo é patrimonio. Quere isto dicir que non só o pasado que recibimos dos nosos devanceiros é patrimonio, senón todo aquilo que de valioso fomos quen de elaborar nós mesmos. Cando se construye unha obra que nós consideramos valiosa, non é que dentro dunhos anos será patrimonio, é que eso é patrimonio. Así como cando construyes un edifecio, pois este é un edifecio. Isto é a primeira cousa. E de aquí inferimos. E así como ninguén, que non perdera o siso, oculta o seu capital nun colchón ou nun calcetín, senón que o inviste, tamén o patrimonio cultural de que gozan os membros dunha colectividade ou dun país, non é só para conservalo e expoñelo nun fanal, Non é primariamente para isto. Haberá que investilo, actualizalo e transformalo, asumindo os riscos razonables que leva consigo todo investimento. Outra cousa é que, como acaece con calquer capital, teñamos que cuidar de non dilapidalo. Como vemos, igual que pasa coa identidade, e non perdamos de vista que patrimonio e identidade forman unha unidade complexa, tampouco o patrimonio é unha esencia. E que quero dicir con isto? O patrimonio non é unha cousa. A Catedral de Santiago é patrimonio, o non sei que é patrimonio, a ponte de non sei que é patrimonio. O patrimonio é Unha estratexia, se vos preferides, unha solución da que nos valemos para enfrontar nas mellores condicións os avatares do noso presente e dun futuro sostible, que acaso non vai á ruína. Patrimonio e inversión. E eu pediría que vos quedases ou ao menos que reflexionásemos, por favor, sobre isto. O patrimonio non é unha cousa. Cousas que son patrimonio frente a cousas que non. O patrimonio está na nosa cabeza. Isto é difícil, porque pensade que todo está pensado ao revés, pero pásanos, todos nós non temos ningún problema se eu vos pregunto, a ver, é o sol ou a terra o que xira un arredor do outro? E dicedesme todos, no, é a terra que xira ao redor do sol. Que eso non é o que vos vedes, verdad que non vedes eso? Que vedes salir o sol pola mañán e se pon por alí. Pois ben, eso que a Galileo lle costou tanto, que estuvo a punto de costarlle a fogueira, para nós hoxe é unha obviedad. Pero nós invítovos a pensar si co patrimonio non estamos facendo exactamente eso mesmo, de confundir a nosa visión, cando un can mexa nunha estatua estupenda, está mexando nunha pedra fría. Para nós esta pedra no, isto é unha obra de arte. A obra de arte está na túa cabeza. O patrimonio é algo, isto é patrimonio, e vai cambiando. Imaginádevos, billetes de 500 euros, coño, que nos vira. Imaginádevos que polo que sea, o euro deixa de ter valor, o Banco de España xa non nos cambia, como las miles pesetas de la República, canto valen os 500 euros? Non vale nada. Es un papel, o como coleccionista, pues te vale dos unidades de la nueva moneda. Non? Pensade como cando pensamos conceptos como BIC, como non sei que, como non sei canto, pensade o que estamos, como conxugamos estas dúas cousas, pensade no sol e na terra. Ben, retomemos agora outra das preguntas fundamentais que implica este problema. Quen debe ser o encargado de facer esta selección e esta posta en valor do patrimonio? Hai unha tendencia a pensar que deben ser os técnicos e os expertos os encargados de deseñar, coordinar e poñer a andar esta tarefa. Díxose desde distintas ópticas, eu repito. Se aspiramos a ter éxito, a cousa é ben máis complexa. Acabo de dicir o compañeiro fai un momento, acabo de dicir Rebeca. A cidadanía, que como é obvio, ten que ser a destinataria deste esforzo, debe ter un protagonismo fundamental. Si nós non conseguimos que os destinatarios finais sentan como propia esta tarefa, o fracaso está garantizado. Non basta fago o proxecto e después lo pongo a exposición pública por si alguén tiene algo que decir. Non é eso. Pensade que está en cuestión outra forma de actuar. Si non conseguimos que os destinatarios finais sentan como propia, como vos digo, temos o fracaso os técnicos, os promotores culturales ou quen sexa, que asuma o proxecto, terán que seducir aos destinatarios finais para que o pobo, o concello ou o colectivo no que se pretende incidir o perciba como empresa propia. O experto terá que ter a suficiente habelencia para ser visto como un membro máis do grupo e non como un prescriptor de opinión que di aos demais que é o correcto e que non o é. Este traballo de negociación entre técnicos e cidadanía non é para facer o que diga a ciudadanía. Algo se insisteu tamén desde outras voces, ten que ir acompañado, e isto é esencial, non é un ideal que, bueno, pudera facerse ou non, Ten que ir acompañado dun esforzo pedagóxico coa xente no que se lle dean as ferramentas para pensar de forma consistente. No que se discuta, no que se dialogue con elas. E en todo caso, si vos queredes educar unha persoa na música clásica e o que lle guste a Manolo Escobar, como primeiro disco que poñades non sexa Manolo Escobar e despois a ver como vades a Mozart, estades tocando el bombo. Ben, neste traballo de negociación e de pedagoxía do que estou falando, hai que evitar dúas posicións extremas. Aqueles que pensan que calquera cousa, por moito que perteneza ao pasado cultural, xa temos que conservala, e no extremo contrario, a dos que apostan porque só o novo máis moderno ten sentido e o vello, pois, con ser vello xa lle basta, hai que arrombalo. E entonces, que cousas debemos conservar e cales non? Pero vamos, aquí paro, porque Iago está me mostrando a tixeira. Moitas gracias. Ben, temos 23 minutos de debate e si temos unha tolerancia e generosidade da directora xeral que xa está aquí, ao mellor 5 ou 10 minutos máis se o debate ten merecementos para elo. Bueno, pois iniciamos un listado de preguntas, un listado de que queiran facer preguntas e Ben, hai dúas solicitudes. A primeira foi alí no centro, ese xoven que está aí. Decide o nome para quedar identificado na grabación. Sí, gracias. Bos días, o meu nome é Diego Casal e, bueno, quería falar dun tema particular do mesmo xeito que o fixo o profesor Acinas, no? Para que penso que é o xeito tamén de mostrar unha inquedanza que teño dende fai xa bastante tempo e ao mesmo tempo facer referencia a todos os temas que se están a falar aquí. No, mira, debemos de ser moi para darlle participación. Sí, moi rápido vamos a ver. As preguntas moi claras e moi dirixidas. Vamos a ver, o profesor Marcial Gondar falaba un pouquiño da participación da xente, da cidadanía, no? Como elementos fundamentales, pois o mellor para elaborar un plan xeral, un documento de vital importancia no planeamento no futuro dun municipio. En casos concretos, como é o caso de Vila de Cruces, non se está a considerar a protección das minas de Fontao, aínda que somos cada vez un núcleo crecente tanto de xente, de propios veciños, como de cidadáns de toda Galicia e toda España, incluso organizacións en defensa do patrimonio, que vimos loitando desde fai máis de 12 anos pola posta en marcha e agora estamos a traballar para que o plan xeral se recoñeza unha protección mínima. Entonces, se nin siquiera a quen lle corresponde é capaz de escoitar esas voces de expertos, de cidadáns, esa sensibilidade que hai na rúa, pois quizás tampouco teña moito sentido pois elaborar un plan xeral e quizáis nos poderamos quedar cas normas subsidiarias que están en vigor en 1993, xa que un plan xeral no cal non se ven representadas nestas inquedanzas, polo menos neste sentido, pois tampouco parece que teña moito sentido. Esa é a miña visión e a problemática en concreto. Moitas gracias. Moitas gracias e amable por haberos sintetizado. Por decir algo, Alfonso, si queres decir, xa que tocou o concepto plan xeral. Únicamente que tocaste el concepto plan xeral, que no quiero personalizar en el tema de Vila de Cruces, que por otra parte lo desconozco, digamos, por supuesto conozco las minas de Fontao y efectivamente yo entiendo, digamos, que las minas de Fontao me sorprende, digamos, que más allá del plan general no tenga ya un nivel de protección, porque entre otras cosas se ha invertido dinero en su recuperación del poblado de corte, de un elemento, digamos, que desde el punto de vista de lo que llamaríamos patrimonio industrial, pues está, digamos, en el top, digamos, en el tema gallego, ¿no? Entonces, yo creo que en ese sentido, digamos, lo que sí que hay en ese sentido, y en este sentido, yo creo que el diálogo aquí delante y allá atrás, es, digamos, el tema de la coordinación interadministrativa que yo planteaba antes, ¿no? Es decir, Tiene que haber, digamos, una instancia que de alguna manera haya establecido unas cautelas previas en relación a esa mina para que, digamos, de alguna manera, del mismo modo que existen unas directrices de ordenación del territorio que, digamos, regulan o establecen unos criterios, unas orientaciones básicas para, digamos, el tratamiento de estos elementos, sepamos, digamos, a lo que atenernos, ¿no? Yo creo que en ese sentido ese diálogo interadministrativo se echa en falta, ¿no? Yo creo que no existe. Y por otra parte, yo creo que también en el caso de las minas de Fontao, pues yo creo que, digamos, los aspectos que tienen que ver, cuando yo hablaba de que uno de las tercera pata que se planteaba era, digamos, la cuestión de la información entendida como divulgación y, por tanto, también como participación, en el sentido de que no hay divulgación si no hay participación de alguien, de un actor que reciba esa información, yo creo que en ese caso, digamos, bueno, las minas de Fontao es, digamos, desde el punto de vista, digamos, del conocimiento de la colectividad, es un elemento bastante desconocido desde el punto de vista de una valoración, ¿no? Entonces, en ese sentido, yo creo que, bueno, mi solidaridad con vuestra reivindicación, desde luego, claro. Penso que ser coordinador da mesa pode dar tamén unhas certas liberdades para prolongar a mesa si está por aquí Xan Bouzada, e que non está, non? Bueno, é unha lástima. De todas formas, Carlos, queres tú dicir algo al respecto de... Non se entiende esa contradicción entre un bien valorado como son las minas. Otra cosa es lo que planteaba Xan Carmona de la falta de valoración, digamos, del patrimonio industrial, en donde aquí se está dando, precisamente una reivindicación ciudadana de esa participación en contra, digamos, del poder político que no la quiere incluir en el plan general, ¿no? Entonces, ahí hay algo que desde fuera no se entiende, a no ser que se piense que todo ese suelo pues sea más propio de otro uso, ¿no? Cuando hablabas de los ciudadanos son, digamos, los ciudadanos de a pie, es el planteamiento de Diego, pero también son los ciudadanos que están representados en la administración, que tienen unas expectativas distintas para la transformación de esos suelos, ¿no? Yo sí entiendo que deben ser todos los ciudadanos, los que representan al poder administrativo político y los ciudadanos de pie, los que vean las ventajas, que yo creo que por ahí ibas, Marcial, en que realmente se proteja ese bien cultural, ¿no? Eu, se me permites, Juan Diego, decir... Vale, vale. Directora xeral. Directora xeral da Consellería de Vivenda. Solo aportar... Efectivamente, non se entende que ahora non se faga eso cando o poboado do Fontao, con todo o seu conxunto, está catalogado, ten un plan director elaborado, redactado, que ten que obrar en algunha consellería, eu digo porque a Consellería de Vivenda se eliminou. Entonces, naquel momento se fixo ese plan director con fondos europeos, se rehabilitou todo o poboado e nese plan director e na propia rehabilitación do poboado, aparte da característica de grande arquitectura que o poboado ten nos anos que se fixo, está a mina, é impensable que fai o poboado do Fontao sin a mina. E segundo, todos os bens inmateriais que hai na memoria da minería galega, de 7.000 personas que chegaron a traballar nos anos da fame e do estraperlo nesa zona. Entón, todo eso forma o Fontao. Todo eso. E non se pode separar nada. E por moi democrático que seña, no sentido de que ten votos, unha persoa non está capacitada para eliminar toda esa memoria que nos pertenece a toda a xente. Ben, é unha opinión que, dende logo, contrasta e complementa tamén. Alguén máis quere falar deste tema de Fontao? Bueno, temos aí xa pedido unha vez pola esquerda. O día 22 de febreiro presentouse en Madrid o mapa de patrimonio mineiro de Galicia, por parte do Instituto Xeolóxico e Mineiro, no cal aparece, entre outros, refletido como patrimonio mineiro as minas de Fontao. Entón, tampouco se entende que a administración local non atenda esta solicitude, non? Esta solicitude, ademais, moi básica de protección. Eu vexo que dentro do debate facer un fincapé de que o patrimonio industrial está dentro do debate, das reflexións que deben de estar, se hai algunhas conclusións, en introducir este aspecto como unha aprender de eso, porque un patrimonio industrial ten que ter unha consideración e unha formulación seria, e parece ser que aquí a houbo, e isto dentro do debate é o que realmente a mí me complace recoller e, digamos, de cualquier caso, que está ben que o proceso sexa aproveitar o proceso dun plan xeral que ten a obriga de facer un catálogo, non? E ese catálogo, pois, parece que está suficientemente, debe ser receptor suficientemente de un patrimonio industrial deste tipo que está suficientemente estudiado e categorizado, non? Non hai dúbidas ningunha. Entonces, en ese aspecto, creo que aquí nuestra amiga Rebeca tamén quere facer algunha consideración damos por debate este tema concreto de Fontao. Sí, bueno, eu non era tanto sobre Fontao, sobre como outro tema que subxace á pregunta, é que no que eu incidía antes cando preguntaba a Carlos sobre o tema da participación ciudadana. Creo que deberíamos, non sei se hoxe ou se noutro contexto, reflexionar un pouco sobre este aspecto. É dicir, é realmente suficiente, como decía Marcial, con publicar un proxecto ou con publicar unha resolución ou tal, ou non nos está faltando realmente cauces de participación ciudadana nos que teñen que entrar non solamente o cidadano de a pé, senón os administrativos, os técnicos, etcétera, e facer un diálogo, un debate sobre o que queremos facer e como queremos facelo. E entón creo que insisto sobre este tema porque me parece importante e o estamos vivindo últimamente no Consello, e antes tamén, con denuncias que están chegando, preocupacións, e nós, como xestores do patrimonio, como axentes, como administrativos, etcétera, debemos pensar un pouco como canalizar e como artellar instrumentos para que realmente esa participación cidadá sea efectiva, que non sea publicar un proxecto no. A nós, como Consello de Cultura Galega, en este caso prolongado, ramificado en este debate, o que está moi claro no que dice o Estatuto de Autonomía e o noso regulamento, que é simplemente poñerse ao servicio en aspectos culturais de parte a solicitude ou de oficio. En este caso, parece ser que nos demandan esas participacións e non debemos, porque como organismo estatutario non podemos ladear esas demandas e parece ser que aquí se prolonga ou se amplía estas demandas que estamos tendo recentemente con esta suxerencia deste compañeiro que acaba de intervir, non? Ben, sae un novo tema e ese novo tema, o sea, hai un tema que é o da participación e de formas de como se debe de participar nos procesos en que todo obxecto de patrimonialización cultural, en momento de patrimonialización cultural, surdan, non? Non é os aspectos de información ao público, non é, digamos, os aspectos dunha tesina, unha tesis, que tamén ten procesos deste tipo, sino dentro desa participación ciudadana que quere meterse nos procesos lóxicos que existen sobre a patrimonialización cultural xenérica e particular. Entonces, si a señora que quería intervir ahora está en este tema, mellor, e se non está, ten o dereito de facelo, non está. Porque lle tocaba intervir. Ah. Sí. Bueno, gracias por... Sí, la verdad que sí, era un poco por redundar en esto. Y soy Guadalupe Jiménez Quina, me voy a presentar. No iba a hablar porque me daba vergüenza, porque me pensaba que era demasiado joven para hacerlo y porque me parecía que era demasiado utópica. Pero el profesor Gondar ha sacado el tema y bueno, también el de la participación, habéis últimamente sacado el tema recientemente y justo en la última intervención de esta jornada, y el profesor Gondar también, precisamente el último en hablar o el penúltimo. Y me parecía, claro, que hacía ya unos cuantos años que se estaba dando ese giro antropológico, ese giro cualitativo en la aproximación al patrimonio, y que nuevas perspectivas críticas, como la que ha apuntado el profesor Gondar, apuntan a que el patrimonio lo es siempre y cuando tenga valor para la ciudadanía y tenga un uso social. Entonces, Aquí, cuando se ha estado hablando de expertos en patrimonio, siempre se ha hablado en masculino, por cierto, y la antropología ha estado totalmente ausente. Y siempre se ha dicho arquitectos, arqueólogos, historiadores, y pocas ciencias sociales se ha visto por aquí en esta mesa. Claro, y eso, lo de la participación también está bastante ausente, a excepción de la divulgación y esa última parte, que es esa última parte o esa última cadena de la participación. Entonces se ha hablado de inventariar, de catalogar, de conservar, como si esto, sin cuestionarlo, como hace ya varios siglos que se viene haciendo lo mismo. Entonces, no sé, con una lógica que para mí, desde mi utopía y mi juventud, me parece elitista y patriarcal, porque es desde arriba hacia abajo. Entonces, claro, la pregunta vuelve a ser la misma. ¿Cómo lidiar con la ciudadanía y la obra pública? ¿O cómo libráis de este estorbo? O cómo se libran los expertos de este estorbo, que a veces vienen a suponer un estorbo, la participación? ¿Y por qué me sigue pareciendo una utopía? Gracias. Ben, por cuestións de género, eu lle invito a Rebeca que intervenga. Somos compañeiras. Pois non, coñecemos. Entonces é repetir, non? E imos repetir, bueno, totalmente de acordo co que comenta Lupe. As miñas disculpas por falar en masculino. Pero sí, efectivamente, creo que, bueno, hoxe está representado a antropoloxía gracias á presencia de Marcial, pero eu sigo insistindo no que plantea Lupe, non? Realmente, cando falamos de participación cidadá, soamente falamos de difusión, é dicir, da reversión do que nosotros como expertos podemos coñecer a través dun proceso de elaboración de obra pública, como revertimos ese coñecemento á cidadanía. Pero o que creo que se está plantexando aquí é como facer partícipe durante todo o proceso, dende a fase de idea, elaboración de proxecto, etcétera, etcétera, á cidadanía, e como podemos artellar instrumentos para que eso sexa efectivo e poñelos en marcha. Eu sacaba un pouco a colación a elaboración da Lei de Paisaxe que se está levando a cabo no País Vasco, que se levou a cabo nos últimos anos, e precisamente sí que hai unha intencionalidade de ter unha participación cidadá en todo o proceso. Entón, realmente, acallamos as nosas conciencias cando, unha vez que temos documentado algo, escribimos unha publicación, xa está feita a fase de difusión, ou realmente temos que empezar a repensar como introducir en todos estes procesos a participación cidadá de todos os axentes que interveñen nesta participación e que forman parte da cidadanía, como podemos facelo, como podemos empregar os recursos que temos hoxe, desde as redes sociales ata este tipo de xornadas, etcétera, etcétera. Entón, eu estou na mesma liña, opino o mesmo e a ver, que se nos Alfonso quere... Sí, yo quería más que puntualizar una circunstancia. Yo creo que el marco que tenemos, es decir, que el marco de reglamentos no solamente, digamos, posibilita o solamente habilita procesos de arriba a abajo, ¿no? Y te voy a poner un ejemplo que además Yago también lo conoce muy bien, es decir, que es la declaración como conjunto histórico del barrio de Ferrol Vello, que está impulsada desde la Asociación de Vecinos. Y en ese momento, digamos, utilizando los mecanismos que existen, digamos, los mecanismos de, lógicamente, de documentación, de solvencia y, digamos, de, bueno, de tal, se ha conseguido, digamos, que un barrio que está en un estado de degradación, en un estado, digamos, bueno, un proceso complicado desde el punto de vista de su gestión, ya no solamente patrimonial, sino social, que quizás sea más trascendente en este caso que la patrimonial, pues digamos, es un proceso de abajo arriba y no es un proceso de arriba abajo, ¿no? Así que hay mecanismos que tamén te permiten, digamos, pues, hacer ese mismo proceso de cambio de inmersa. Sí, pero quizáis convén facer así unha especie de diseccionamento do tema de participación. Si concibimos, e os que estamos aquí xa o concibimos, que a patrimonialización dun ben ou dun patrimonio de bens é un proceso permanente de continua evolución, non? E ese proceso pasa primeiro por unha etapa de cotidianidade de un individuo e unha colectividade, sempre individuo e colectividade, e en esa cotidianidade pois vaise identificando, vaise que, e despois hai outros procesos que van sigue o proceso e se vai evolucionando. E en ese hasta punto de que pode ser considerado por un concello, dicir, oye, temos que hacer un plan general. Cales son aqueles bens que son merecedores de non sei que? Ben, unha parte do proceso. Bueno, pois aí é unha ciudadanía, hai que preguntar, e que se lle facilite esa pregunta á ciudadanía e que se facilite por as que teñe que facilitala, que en este caso son por los concellos que queran ter unha comunicación horizontal e non de arriba abaixo cando está o plan en exposición ao público. Ben, en todos seguimos este proceso e dice, bueno, a mellor é merecedor de servir e alguén fará unha proposta. Temos o caso de que acaba de decir Alfonso moi ben de sobre a cidade vella pero esa é a cidade vella de Ferrol pero bueno, aí xurden unha cuestión, fai unha resolución, hai unha actitud de un concello e bueno, pois esa parte do proceso pois tamén ten que ser accesible. Con isto podíamos chegar hasta que despois, unha vez declarado non sei que, pois hai que restauralo. Hai que conservarlo, hai que darle un uso. Este uso é adecuado. Non, sí, bien. Esos procesos, todo ese proceso que non te remata nunca, a Dios gracias, deben de ser sempre participados. E hai que disposto esa participación. Ben, dito isto, pois eu non tería que dicir máis. Dúas cousas. Sí. Aquí o profesor. No, eu nesta mesma liña quería dicir dúas cousas, e é de cara a plasmar esta actitud, diríamos, de unha forma xa máis política, quizá non viñera mal que as consellerías, concretamente pois, a Consellería de Patrimonio e Bens Culturales, todo ese mundo, tomara conciencia de que a súa actividade non se esgota no mundo dos proxectos concretos, das accións concretas, das valoracións, senón que a función, chamémoslle pedagóxica da cidadanía, ten que ser un desos componentes. E eu creo que a mellor forma de articulalo é, Iago empezaba a insinualo, a través dos concellos. O concello é a unidade política máis pequena donde a cidadanía é máis próxima. E entonces é desde o concello ou de, eventualmente, no caso dunha mancomunidade que funcione, donde se poden articular e entrar en contacto desde pequenas agrupacións culturales que as temos espalladas por todo o país. E entonces, despois, desde aí abaixo, é cando se poden ir formando redes cara arriba, e así sálenos unha política cultural integrada. Pero claro, para min, a valoración concello e a valoración a sensibilidade e o dinamismo dos que traballan en torno ao patrimonio, que ten que ser dentro de políticas xerais e nas que o aspecto educativo, chamémoslle, entendendo educación como intercambio de opinións, non quere dicir sempre que o técnico, o político, sexa o que sabe. Eu recordo unha vez, se me permitides un exemplo, un catedrático de prehistoria que había aquí, Carlos Alonso del Real. E entonces tiña a boa costumbre de, a veces, para explicar determinadas cousas, collía o autobús da universidade e levaba ao sitio. Unha vez estábamos vendo en Campo Lameiro os petroglifos. E estaba alí don Carlos, noso redor, cas nosas libretas, estaba un señor dalí da aldea que tiña unha fouce, a función da fouce era sachar ou limpar as silveiras que daquela o cubrían, deixouno todo limpo, despois el e o axudante botaron tiza, tal, xa sabedes como se fai, e entonces empezou a dictar a lección. Era un petroglifo que era unha espiral que terminaba así nunha galla. E entonces, decíanos Alonso, aquí tedes un exemplo clarísimo de culto ofiolátrico, porque non sei que, porque non sei canto, porque o demais alá, non sei que, e nós apuntando culto ofiolátrico, non sei que. Hasta que o señor que estaba ca fouce, esperando como andaran rozar noutro sitio, dixo, ai señor, unha culebra non lle sei. Pensas, pero quen é este ignaro, como se atreve aquí a discutir co sabio? Dice, porque deu a explicación que xa non nos deu moito tempo a pensar iso, porque mira, as culebras cando se enroscan meten a cabeza dentro, nunca deixan a cabeza fora. A teoría da ofiolatría se fue al carajo, si me permite eso. Que nos quere dicir esto? Que nos ensina? Que non só os técnicos sabemos que a veces, moitas veces, con demasiada frecuencia, atopas a sabiduría e respostas impresionantes por parte da xente. Quero dicir que cando falo de educación, eu diría máis que da cidadanía, diría educación coa cidadanía. Estamos aprendendo todos. E creo que ese valor, chamámoslle pedagóxico, de levar o patrimonio, porque mentres non levemos o patrimonio a xente, as cousas van a ser percibidas como son. A agua sempre adoita a forma da botella que a contén. E entonces nós o que temos que facer é saber que forma é a botella, porque eso vainos a dar a resposta ás nosas políticas. E nada máis. Sí, bueno, de acordo, Teresa. Sí. Sí, unha cuestión dirixida. Abres un tema novo ou seguimos co da participación? Novo e relacionado. Unha cuestión dirixida a Alfonso. O sea, é evidente para todos a importancia que ten o planeamento urbanístico na protección do patrimonio, e máis en Galicia, donde o inventario realmente asuma os catálogos de planeamentos municipais, é dicir, sin planeamento urbanístico non teríamos inventario, teríamos bens protexidos, excepto os que teñen a declaración de bens. Sin embargo, incidindo un pouco no tema do que falei antes, de levar os procesos hasta o final, é dicir, o planeamento fai un esforzo importante por identificar os elementos de patrimonio cultural nas distintas clases, clasificacións, categorías, de establecer protección sobre eles, pero en que medida esa identificación ten despois se reflicte na ordenación, en que medida a ordenación respecta ou se acomoda os valores culturais a preservar. É certo que dende patrimonio, o sea, desde o planeamento hai un recurso a ámbitos de protección, contornos, e desde patrimonio tamén eso se ven requerindo así, pasamos daqueles círculos a unhas amebas con un soporte territorial, pero realmente en gran medida estamos adiando a cuestión ao momento en que se queira facer unha intervención nese ámbito, nun momento no que estamos abocados ao conflito con quen quere facer a intervención, e ademais estamos actuando puntualmente, adoptando decisións para casos puntuais, non sempre uniformes, non sempre coherentes, e ademais a cidadanía, neste caso, tampouco ten unha conciencia clara do que van supoñer, do que supón esa protección, dos efectos que ten, e atopámonos realmente con unha situación na que a xente ten unha reacción contra esa protección porque non, os seus efectos son indeterminados. Sí, perdón, por ter un tema de planeamento, lógicamente ten que intervir Alfonso, pero tamén sería interesante que intervira Carlos Nárdif para darlle unha complementariedade. Moitas gracias por deixarme a primeira. O tema é unha complexidade enorme, no? Digamos que toca incluso a propia transversalidade que ten o plan e o tema do carácter propio do plan como un instrumento global de ordenación, no? Pois toca, digamos, dende o punto de vista inicialmente da base de cal seña, digamos, o contido que, por exemplo, deben ter os planes xerales e o seu nivel de detalle, no? Que é un debate que en estes momentos está posto encima da mesa, digamos, de cal é o pormenor dos instrumentos de planeamento, entendidos como planeamentos en cascada, no? Pero o que sí que é certo, e, digamos, e eu podo falar, digamos, dende a miña experiencia e non desde outras, é que, de alguna maneira, o planeamento que sí que fai é, digamos, fai emerxer, digamos, o patrimonio no territorio e fai coñecer, digamos, fai conocer o patrimonio, digamos, aos veciños do territorio que afecta ese planeamento, non? É dicir, unha das virtualidades que pode ter o planeamento xustamente, digamos, é iluminar, digamos, esa cartografía limpia, vacía, que en estes momentos existe e dotala de sentido. Efectivamente, digamos, eu creo que hai digamos, todas as implicacións que ten o planeamento, implicacións técnicas, implicacións económicas, implicacións políticas, non? E en ese sentido é cando eu falo, digamos, da necesidade que de alguna maneira pois se profundicen naqueles aspectos que teñen que ver ca cooperación ou a relación interadministrativa. Eu antes, digamos, cando acabou Carlos, vamos, que non había máis tempo para facerlle unha pregunta, lle fixen a el unha pregunta, digamos, que ahora quero facer pública, non? Que é, digamos, en relación ao planeamento urbanístico, porque, bueno, en relación ás obras públicas, é unha cuestión que, digamos, que eu conozco dunha maneira máis tanxencial, non do punto de vista da práctica profesional, non? Pero, digamos, desde o punto de vista do planeamento, que sí que é un instrumento sometido a un proceso de avaliación ambiental estratégica, e, por tanto, sometido a unhos trámites, a unos protocolos, como dice el profesor Gondar, ¿no? É dicir, como, digamos, lle facía unha pregunta, digamos, que cal é o proceso de participación das 20 ou 30 administracións ás que se lle remite un documento de inicio dun plan, cales son as respostas, digamos, de que de alguna maneira, digamos, esas administracións producen, non? E cando, digamos, cal era o saldo, digamos, que dende a Secretaría Xeral da Avaliación Ambiental se facía, digamos, de esa participación ou de esa colaboración interadministrativa na fase previa de formación do planeamento, que é xustamente a fase onde, digamos, as cuestións non son, ou poden ser. É dicir, é o momento crítico onde, digamos, están por tomar todas as decisións, non? Bueno, non quero trasladarlle a resposta, digamos, a Carlos, pero creo que o que me transmitiu, creo que podo decir que me transmitía, digamos, de que claramente mellorable dende o punto de vista da colaboración e da colaboración interadministrativa de moitas das administracións que están chamadas a participar nestos procesos. Eu creo que realmente se existise esa coordinación interadministrativa e todos nos fixésemos corresponsables, digamos, de a intervención do planeamento, e hablo do planeamento, podemos falar de obras públicas, podemos falar de moitas máis cousas, non? Fixésemos corresponsables do tinglado do planeamento, moitas das cuestións que se plantean estarían, digamos, fora de lugar. E unha última prescripción, ou unha, digamos, unha chamada de atención que o mellor pode dar para outro seminario, para outra charla, non? Que, digamos, en relación, digamos, ao proceso de modificación do novo marco legislativo en Galicia e, digamos, aos aspectos que teñen que ver con ca desregulación de determinados aspectos ou, digamos, ca sectorización ou compartimentación das decisións no solo rústico, por exemplo, non? Temas de que os de aguas van a falar do de augas, os de arqueoloxía van a falar de arqueoloxía, os de estradas van a falar de estradas, os de montes van a falar de montes, e van a quitar, digamos, de alguna maneira, ou como non sei se será o borrador que estaba encima da mesa, digamos, o carácter global do entendemento do planeamento como un instrumento global de ordenación do territorio, non? Ben. En aquel caso, un tema absolutamente complexo como para que despois se que sigamos falando. Ben, non sei se lle fixeches unha pregunta a Carlos. Bueno, se quere contestala, estaría agradecido. Eu preguntando estou invitando. E tamén Carlos Nardi, si quere aportar algo á pregunta da compañeira, non? Bueno, el tema de la participación, yo ya lo manifesté en la presentación, para nosotros pensamos que es fundamental, porque una tramitación ambiental donde no haya participación, pues está coja, por así decirlo. Lo que ocurre es que también hay que buscar el equilibrio entre las dos patas. Por una parte hay que fomentar la participación, pero por otra parte los procedimientos no pueden eternizarse, tiene que haber unos plazos que hay que cumplir y nosotros fomentamos que se participe, tanto el público en general como las asociaciones, como el resto de administraciones. Y sí que a la pregunta de Alfonso notamos que así como cuando evaluamos un proyecto concreto, sí que las administraciones responden en las fases previas y eso ayuda bastante a que el proyecto que finalmente vaya a información pública y que se apruebe ya desde el principio adopte los condicionantes. En lo que es la evaluación de planes, quizá porque, pues no sé, porque son documentos más extensos, por falta de medios, no sabemos exactamente por qué, o por problema nuestro a lo mejor, que no sabemos trasladar con éxito a las distintas administraciones la importancia de que participen, pues sí que en evaluación de planes muchas veces notamos esa carencia de informes previos y tenemos que asumir nosotros en ocasiones el papel un poco de nuestro informe documento de referencia, asumir el papel en ocasiones que que non nos corresponde del todo. Pero bueno. Gracias. Carlos Nardis, por favor. Perdona, Carlos. A rematar, Carlos, a contestación, abrimos unha quenda de intervencións con preguntas moi concretas que ten o seu límite a 1:15, para que poda intervir a continuación a directora general. No, es que le he preguntado a Teresa porque creí que su intervención iba en otro sentido primero. Entonces, hay un tema que quizá no hemos tocado suficientemente, que es cómo el patrimonio cultural condiciona el planeamiento. Porque en los planes que llevamos haciendo desde mucho tiempo, desde la escala municipal, la relación con el patrimonio cultural ha sido fundamentalmente a través de los centros históricos, los catálogos correspondientes, en donde los planes especiales se ordenaba, y luego ha habido una visión puntual del patrimonio cultural dentro del resto del territorio no urbano, ¿no? Entonces, lo decía antes Yago, esa reivindicación de cómo ha ido cambiando la legislación, entre otras cosas la propia ley de protección de los caminos de Santiago, hacia la protección del territorio histórico. ¿Por qué no puede haber territorios históricos en las áreas, fuera de las áreas urbanas, que sean también dignos de protección? Y esa protección rebasaría la escala municipal. Igual que sabemos hoy que los temas paisajísticos y ambientales rebasan la escala municipal, los territorios históricos también, como consecuencia de una densidad de castros, como consecuencia de una continuidad de mámoas, como consecuencia de unos caminos que estructuran el territorio, o como consecuencia incluso de poblaciones mineras que no tienen por qué estar reducidas a un determinado municipio, ¿no? Entonces, hay un aspecto del planeamiento urbanístico que no enfrenta, a mí me parece, de una manera adecuada, si no es desde ese planteamiento puntual lo que significa el patrimonio cultural como condicionante de la ordenación, que es lo que yo entendía que iba a la pregunta. Y eso implica una escala que no es necesariamente la municipal, independientemente de la defensa que podamos hacer, y tú lo has hecho, Alfonso, de cómo a través del planeamiento municipal se ha hecho visible todo un patrimonio cultural, la escala del patrimonio es también la escala supramunicipal, ¿no? Y sin embargo ahí tenemos una enorme asignatura pendiente, incluso yo lo hacía referencia el otro día, como documentos como las directrices de ordenación de territorio no se enfrentan con escalas como puede ser la vía 18. Bueno, quería dejar esto encima de la mesa. Esta quenda ten unha solicitude que Teresa, algunha máis? Encarna, algunha máis? Ben, queda pechada esta quenda de preguntas. No, perdón, Iago, solo un segundo con... No, a mesa ten uns A mesa ten privilexios. No era que en respecto era nada en contra, sino o que acaba de decir Carlos Nardis. Sí. Queres agregar algo? No, era solo un punto, que unha cousa é, e eu estou totalmente contigo en esto que falas dos territorios históricos, pero ao mellor esa sensibilización precisamente cara a estas ideas, sí que en ese traballo, si se organizan desde o Concello de sensibilización sobre o patrimonio, non é só sobre o patrimonio do Concello, sino en xeral, todos esos conceptos que quedan en mans ahora, os de ilustrados, de savants, empezan a ser do dominio público, co cual a xente, porque o que importa é que a xente sensibilice, que o espacio de sensibilización non coincide co espacio de aplicación, como ti cando investigas, organizo non sei que, e collo como banca de probas A, B, C, D. Nada máis. Moi ben. Teresa. Sí. Dice, realmente o que eu estaba planteando é en que medida a ordenación urbanística incorpora os valores culturais. É dicir, está incorporando, identificando os elementos, pero esos elementos non son elementos illados, é dicir, o territorio non é unha sala de exposicións de elementos patrimonio cultural, sino que entre esos elementos hai unhas relacións, esas relacións configuran unha paisaxe cultural e a ordenación urbanística debe respetar e integrar esos valores, non? É dicir, vense facendo. Pois, vimos fuxindo desa cuestión, pois con estas técnicas de círculo de protección, xa veremos cando se plantee a cuestión, etcétera, no? En que medida o planeamento urbanístico o está a facer e en que medida ten a capacidade de facelo. Eu creo que digamos que me podo aquí diante. Eu creo que realmente, digamos, efectivamente, digamos, no planeamentos hai moitos e moitas maneiras de facer o planeamento. Existiría unha primeira maneira de facer o planeamento que sería un planeamento notarial, efectivamente, exclusivamente recoller o que existe e, digamos, bueno, establecer os círculos, como comentamos, ou as amebas, o que preste en cada momento da circunstancia, non? Ese é un tipo de planeamento, que é un planeamento exclusivamente notarial que estaría, digamos, a los protocolos, non? De incorporar el tinglado. Pero hai planeamentos que, digamos, que poñen o patrimonio como un elemento, digamos, de desenvolvemento urbano, desenvolvemento municipal, digamos, de primeiro orden, e, digamos, fai propostas, digamos, que se relacionan con eses aspectos, non? Home, non sei, digamos, cando alguén pensa en concellos como Muros, por exemplo, onde, digamos, todo o mundo podemos tener na cabeza, digamos, un conxunto histórico de primeiro rango, de máximo interés, vamos, o patrimonio territorial, o patrimonio cultural no territorio, máis alá dese feito, é de tanta ou máis trascendencia que ten que ver, digamos, con esa circunstancia. Por lo tanto, digamos, é dicir, depende moito de cada señor tipo de patrimonio, eh? E de patrimonio, claro que pode condicionar. O feito de que, por exemplo, o Plan Xeral de Santiago, no ano 1989, 90, hubiera establecido, digamos, unha serie de determinaciones digamos, de desenvolvemento da cidade en relación á preservación dos valores patrimoniais da cidade histórica e da súa funcionalidade en recuperación, vai máis alá dun urbanismo notarial de establecer, digamos, o que é un ámbito dun BIC e, digamos, es remitir, digamos, a unha legislación. Tanto, eu creo que hai Alfonso, como vai moito máis alá, esa xoia da Lei de Patrimonio Cultural Galega e Estatal, cando di que os elementos inventariados e catalogados teñen a función que recolle o lexislador de ser estruturantes dun territorio. Eso non é unha línea de contorno geométrica de 50 metros, en absoluto. E eso contextualizado co todo o resto da introducción, pois te dá, nos leva ao meollo destes debates destes dous días, no? Que é que o valor dun elemento que é un elemento catalogado, o sea, un ben cultural, desa categoría, ten que ser interpretado coas súas relacións espaciais especiais que ten ese elemento co territorio, configurante do territorio e asumindo a solidaridade de que o territorio tamén está dando forma, categoría e plano estético a ese propio elemento catalogado. Evidentemente, así, facer un plan general ou un plan especial ou unha avaliación estratéxica ambiental, pois te leva a ser considerado todo esto. Ser considerado. E isto pois está despois en unha práctica sancionada positivamente, penso eu, por as directrices, volvo a repetir, do ordenación do territorio, que abonda en esta situación, o plan do litoral e a política que leva, por lo menos nos informes de directrices que dá ante a solicitud inicial dos plan de avaliación integral ambiental, cuando contesta a organismos este señor e nos dice e nos recorda as directrices ordenadas do territorio. Por lo tanto, isto tamén está moi ben sancionado, dándolle un nivel de contemporaneidade e de actualidade ás determinacións das trazas dos camiños franceses cuando marca os territorios históricos que soportan esa traza. Que soportan esa traza. Isto estamos xa en outros ambientes, en outras cuestións de que eu chamo, empezo ya a chamarlle a segunda fase da sensibilidade autonómica e histórica de Galicia sobre a patrimonio cultural. Estamos en outra fase. E saco isto que non é moito meu, porque, e con isto penso que podemos darlle ya a voz a Encarna para rematar. Recentemente houbo unhas xornadas en Madrid en que se falaba a segunda e terceira xeración da Lei de Patrimonio Cultural. Despois de explicarnos aí os abogados moi estrictamente de cuáles son os matices da técnica xurídico administrativa que respecta á formación do patrimonio, e, bueno, eu levantei a man e preguntei, bueno, pero seguramente que haberá unha segunda xeración de sensibilidade sobre o patrimonio e seguramente que haberá unha terceira sensibilidade. sobre a captación e percepción e vivencia do patrimonio. Evidentemente, en esa terceira fase estaba a Comunidade Autónoma de Andalucía, que xa vimos aquí en as xornadas anteriores en que reflexiones estaba. Bueno, pois dito isto, Encarna, tócate. Eu quería deixar unha pregunta, ao mellor motivo de outras xornadas, que para min me parece fundamental e que aquí planeou dentro do proceso democratizador de que somos un país pequeno, con un problema demográfico inmenso e con unha riqueza cultural, patrimonial, material e inmaterial enorme, hai que plantexarse xa o uso dentro do proceso democratizador. Estados muitísimo máis ricos que o noso, muitísimo máis ricos que o noso. Eu teño visto moitas veces patrimonio simplemente limpio e sin máis. Creo que xa temos cementerios dabondo como para seguir facendo necrópoles. Porque todo aquilo que non se usa, a xente non o fai seu. E todo aquilo que non se usa e a xente non fai seu, ben, temos que volver a rehabilitalo dentro de X anos. Co cual, as mulleres nos ocupamos moito das cousas de comer, excepto ahora que a cociña dá moito diñeiro e apareceron os homes. Pero nos preocupamos sempre das cousas de comer, foi a nosa obriga. Por lo tanto, aquelo que non pode ser usado, hai que plantexarse dentro de unha xerarquía, se é mellor que quede como está. Eso sí, impedir que se destrúa. E falo en Santiago, donde hai muitísimo pechado que nos costou centos de millóns de euros, non de pesetas, porque son miles, de euros, de patrimonio que está sen uso, que impide postos de traballo, que impide cariño por parte da poboación e recoñecemento por parte dos visitantes. Polo tanto, eu coido que isto é imprescindible. E teño exemplos positivos. En Santiago hubo un plan de recuperación da arquitectura de traballo das mulleres, lavadoiros, é unha cidade de lavado, Santiago, porque é unha capital sanitaria, e agora as avoas levan os netos e se bañan nos lavadoiros, porque por sorte hai lavadoras. Entonces, eu creo que é un exemplo moi concreto do que facemos as mulleres, de como un patrimonio rehabilitado se usa e se cuida, porque ten un uso, e é un novo uso. Gracias. Encarna, recollo o asunto. Vamos a ter que traballar as dúas seccións. Bueno, pois traballaremos as dúas seccións. Bueno, pois moitas gracias por atender a este debate. Moitas gracias á directora por a paciencia e a tolerancia. E ahora invitámola a que suba aquí co Carlos, por favor, sube connosco. Sí, con Carlos.